María, gustoume este libro cando vin a portada porque gústame moito o título. Pápote a bicos. O título gustache. E ti coñeces, sabes o que son os rapónchicos? Non, No, ves, non. pois xa vas a aprender unha cousa máis Anda, tamén cando anda. leas este Papote a bicos de Carmen Gil. A ver, o protagonista é o monstro peludo, que é un monstro peludo, moi peludo, e que ten moi mal xenio. E entón, cando se enfada por algo, todos escapan, todos o que haxe arredor escapan. Hombre, cando se enfada alguén, todos Porque, escapamos, sí, pero ¿eh? bueno, este brúa moito. E entón, como brúa demais, escapan todos. E os rapónchigos, que son estes Ah, pequeniños daquí, ratonchingos. que son os que viven, digamos, no medio onde el vive, claro, cada vez que intentan achegarse a él, marchan escopetados, porque no momento en que lles di algo, este rápido colle o Non xenio. vaya a ser Claro, que e nos entón, topen. mira que o intentan, eh? Son rapónchigos de todas as cores, intentan ir a xunto del, pero é complicado. ¿Quién vai papar a quién con bicos? Bueno, Temos que leer o digamos, libro. sí, digamos que nos trae unha solución que eu creo que nos serviría, mira, nos tempos nos que estamos, eu creo que nos serviría a todos. A rapónchigos, a monstruos, a nenos, a adultos. Entón vamos a Eu creo decir que a que todos. este conto, ademais que gústame moito, gústame moito os personaxes, como están diseñados, as No, ten unhas cores, ilustracións moi sí, unhas bonitas, a verdade que ilustracións sí. moi bonitas. É unha historia moi curiosa, moi graciosa, o que diste, que casi sempre de todos os contos podemos sacar Bueno, alguna. de todos aprende, non? De Se xa un todos conto, de aprendemos calque e cousa, podemos pero... seguir. Entón, para saber quen papa quen con bicos, lean este conto. Ademais, moi divertido e que sempre podemos sacar algunha boa idea para aplicala na nosa vida. Así que lean os maiores e tamén os pequenos.